Os loureiros todo guapos, sí señor. Por aquí metíame eu cando era crío. Antes estaba todo rodeado por loureiros, agora xa quedan uns poucos nada máis. Se Dios me dá salud e suerte e rodear todo isto de loureiros algún día. Por aquí era antes un camiño. Estaba todo rodeado por isto, alrededor das casas. Solo que os tempos cambian e é o que hai. Hecho que hai. Típicas bidueiras. Vedes? Por aí seguían os loureiros, mira que mosca lle fixeron. Iba o camiño todo por aí adiante, ata lo adiante. Ata o Fontico, que era onde veñan antes a auga, antes de haber agua de traída. E outro baixaba por aquí, este era un camiño antes. Viña todo por aí, e iba pola parede e subía hacia arriba para as casas. Notase a... Viña por aquí, este era o camiño dos hortos. E por ali, seguindo a parede aquela, e indo hacia aqueles loureiros, era o camiño que iba á costa. Uns non queren a concentración porque se estropea o bonito do paisaje. E por outro lado, o minifundio era unha penuria. Non se pode ter todo nesta vida. Fixo aire estes días, Bueno, hoxe vamos cara ao lado contrario. Vamos cara ali. Este é o camiño que vai dar aos Gaiteiros. Nos chamamos Gaiteirón, creo que nos mapeados ven por Gaiteirón, pero non estou seguro cal é o nome verdadeiro. Aí temos, eso é Braña. A estes árboles nos chamámosles vieiteiros. Están huecos polo centro. E con un ferro quente, cando estaban secos, facíanse soprós para avivar o lume. Vei facer un día que me apetezca. Estes son os algueiros, que son unha plaga. Desto quítase o ácido a aspirina, vaya, ácido salicílico, creo que é. No, o ácido salicílico. O outro é o postproceso, non salir directamente. Aquilo é o Souto. Ali foi onde naceu miña abuela. E aquilo é o Chao. E ali está unha canteira. Que vai a collos a 20 metros das casas, unha puta canteira. Pero bueno, a cada un.
Espero que non chova porque está se poñendo moi escuro. E non tiña ganas de mollarme. Seguimos para adiante. Bueno, onde están os loureiros, vémoslo desde aquí. A zona esa onde estaban os loureiros chamabanse as curtiñas. Bueno, e chámanse as curtiñas. Creo que vémoslo desde aquí mellor. Vedes? Aí está o chao. Eso podese dicir que era a capital de toda a parroquia de Santa María Maior. Todos estes grupos de casas era a parroquia. Estas de aquí, as que hai máis por aí arriba, e todo isto era Santa María Maior. Por ali adiante, detrás destes árboles, está a Ferreira. De aquí non se ve. Estos son típicos desta zona. Son cabalos muertos de hambre. Típico de aquí. Vense os antigos deslindes de antes da concentración. Por aquí eran dúas fincas, eso era a separación entre as dúas. Úsanse salgueiros porque prenden, clavas a estaca e non seca, e volve a ver, e salen para arriba, e non as tens que estar cambiando cada ano. Como vedes, as pistas da concentración onde a chao fan as anchas, como a doado, podían cortarse un pouco, non? Coa metade chegaba de sobra, pero claro, como non é deles, pois fan o que espeta. Vedes, aquí ainda hai paredes e hai das antigas separacións das fincas. Por esta zona, parte de arriba é miña. Aquí neste muro, non sei se plantar os teixos que teño arriba ou plantar as araucarias. Non sei, xa veremos. A ver o que fai. As araucarias supoño que se darían moito mellor alá abaixo. Onde está aí. Nese grupo de casas do medio. Aí as araucarias deberían darse ben. Pero non sei onde as poñerei. Non lles gustan as xeadas, e as xeadas aquí son bastante finas. Vedes, aí está Ferreira. Ese grupo de casas de aí son Ferreira. Isto eran as aldeas típicas de Galicia. Estaban os barrios, como é a Veiga, a Porta de Barreira, o Castro, como é aquelo dali, que é o Souto, aquelo da arriba, que é a Braña. Eses eran os barrios. E despois estaba que englobase dentro do que é Santa María Maior, que é todo a zona esta, partindo da base da igrexa que está ali, que era o centro de todo, onde o señor cura roubaba o pouco que traballaba esta xente. O bosque tradicional quedou prácticamente anulado, só queda moi pouco. Aquí eran sobre todo carballos, álamos e cousas así. Agora é prácticamente pino insignio, pino
ou eucalipto globulus. Nos últimos 10 anos plantouse moitísimo eucalipto nitis, porque non o come o gorgojo, non sei como se dice en galego, os vermes eses que comen os calitros, e resiste moitísimo as xeadas. Podes plantar máis arriba dos 500 metros, cando o eucalipto globulus por riba dos 500, 300 metros sobre o nivel do mar é difícil que fueran rentables. E seguimos caminando. Como vedes, hai salgueiros en todos lados. Estes exportámoslos para onde foi, para Australia, que son unha auténtica plaga. Foron os señores ingleses, que é unha especie endémica en Inglaterra. E leváronos para Australia e agora é unha plaga. Non teñen enemigos naturales, non teñen unha enfermedad que os seca, nin nada, e ali é unha auténtica plaga. Como vedes, aquí chove moito. Dos 365 días do ano, creo que se chove unha media de cerca dos 200, 150. Non estou seguro, pero unha media moi alta. Mirad que mono, un caballito todo mono. Non estou seguro, pero creo que isto xa eran os seiteiros. Esa parte de aí arriba eran os seiteiros. E todo eso por aí adiante. Isto eran terras de cultivos do mellorciño que había por aquí. E ali abaixo, a chaira esa que se ve debaixo deses pinos insignios que hai enfrente. Eses pinos de aí insignios que están polo medio, esa chaira que hai aí era ocho outras chairas. Eso era do mellorciño para cultivos que había por aquí. Está prácticamente abandonado, dándolle de comer a 4 vacas. Estamos importando os alimentos e hai xente pasando fame gracias ás políticas que temos, que non entendo moi ben o porqué son así. Vedes o que vos decía antes, usanse os salgueiros para cerrar as fincas ao rededor. Son árboles que son moi duros e aguantan moitísimo. Non secan moi fácil. E temos típicas plantacións de eucalipto que a xente non lle gustan, pero hai que comer, amigos. É do pouco que é rentable por aquí. É o que hai, non se pode ter todo. Ali temos o Campo Doso. Non chamamos Campo Doso, realmente é Carracedo, que dentro de pouco lle poñerán eólicos. Supoño que serán das últimas imaxes que deixamos en eólicos. Ese grupo de casas é a Porta de Barreira. Un pouquinho máis arriba onde vivo eu, que lle chaman a Veiga. E alá arriba a uns
poucos metros, estaba o castro, que era onde naceron meus avós. No, onde naceu meu abuelo. Miña abuela foi ali abaixo. Era arriba foi onde naceu meu pai. Un día destes que teña tempo é de ir dar un paseo por un dos poucos bosques autóctonos que quedan, para que vexades as especies que quedan por aquí. Agora volve a haber moitísimos acibros. O verán é unha época que os locos da colina pola Nadal os esquilmaran todos. Non había prácticamente ningún. Agora xa volve outra vez a ser unha especie bastante abundante. Bueno, non sei se podedes ver, pero ainda se notan as separacións das fincas que había antes da concentración parcelaria. Aí se ve claramente como se dividen. As líneas están marcadas pola herba polo medio. Esas eran as fincas dos antigos donos. Todo isto, pois, cambiou fai uns 15 anos. E acabou o minifundio. Tan tradicional como difícil de sobrelevar. E seguimos andando. Aquí temos a ganadería, que é o que se dedica todo o mundo por aquí, os poucos que quedan. Antes todo isto eran terras de cultivo, plantábase millo e máis cousas, pero vai chover e acabouse a grabación. Non quero mollar a cámara, non me apetece. Bueno, quería facela un pouco máis larga, pero bueno, foi un pequeno proxecto para ver como queda. Vese moi negro para o fondo, vai seguir chovendo, así que mellor poñemos dirección casa. E a sensación de que vai parar de chover, pero bueno, seguimos andando un pouco máis, malos. Seguro que chove e a lente vai se mollar e non se vai ver nada, pero bueno. Xa chegamos ao ben querido asfalto. Con unha pouca de sorte non chove, poida seguir. Vedes aí, claro exemplo do que é o monocultivo de eucalipto. E ali temos un pouco de pino insignia. O pino radiata tamén se chama. Bueno, non, chamase pino radiata. E nos por aquí conocémolo como pino insignia. Eu estou para dicir que é peor o cultivo do pino que non o do eucalipto, pero bueno. Os ecologistas prefiren o pino, non sei. A miña experiencia é que é máis dañina para o suelo o pino que non o eucalipto. Pero, ala cada un. Por lo menos, se plantas eucalipto debaixo, ainda salen alguna que outra cousa. Nun monte de pino non hai absolutamente nada debaixo. Aí temos uns poucos nabos. Bueno, vamos hasta allí arriba. Malo será. Malo será.
Como vedes non nos atopamos absolutamente con naide. Cando era neno isto estaba cheo de xente. Era imposible andar por aquí sin atoparse con alguén. Agora xa non queda naide. É unha pena ver isto así vacío. Pero bueno, é o que hai. É o que hai. Mira, un coche. Un bello amigo do meu abuelo. Sí, señor. E ali temos o... Non sei se se ven desde aquí. Está o paisano e Antonio, dos últimos habitantes desta terra. Xa que aí non queda naide. E ao fondo está o Val de Vilanova. E ao fondo vese a costa. Moi pouco, pero vese a costa. Mira, vedes? Outro habitante. Típico caballito muerto de hambre. Pasa, amigo. Pobres bichos. Bueno, seguimos. Bueno, non vou ter batería para facer todo o recorrido, pero bueno, polo menos para chegar hasta o castro, sí. Despois o resto xa dá igual. Vedes, un teixo. Leva aquí a saber cantos anos. Xa perdeu a forma cónica e está empezando a desperdigarse. Vive máis de 1000 anos tranquilamente, non son uns pedazos de árboles. É da familia das coníferas. Pino lexano do pino. E vai chover e non me quería mollar. Non vai ser nada, 4 gotas. Típicos castaños. É unha pena que haxa tanta tinta e filosera por aquí. É unha pena. Están secando prácticamente todos. Pero bueno. E aí tendes, son uns poucos pinos de Oregón. Metasequoia... non me lembro o que. É un perrete. Mira de que cousas máis guapas. Eses árboles teñen uns 10 anos. Mais ou menos, algún máis igual. Crecen realmente rápido. É a madeira de noble, bastante boa. Creo que é vermella ou marrón claro. E aí tedes o que sería o bosque autóctono, que é mezcla de carballos, abedul e pouco máis realmente, por aquí pouco máis. Era carballo e abedul. Pero desto quedan moi pouco, prácticamente nada. Este grupo de casas era o castro, donde se criou meu pai.
E máis salgueiros, está todo cheo de salgueiros, como vedes. Bueno, decir que nós o abedul chamamos bidueira, quede claro. Non sabía o que era que as bidueiras eran os abedules, sei novo desde fai moi pouco tempo, antes nunca me parei a saber. E máis salgueiros. Aquí temos uns pedazo de pino radiata. Estes teñen os meus anos, máis ou menos. Cando eu era pequeno eran pequenos, tiñan uns 5 metros, unha cousa así. Non eran máis altos. E aquí temos a bella escola. E a Bedraira que está ao seu lado. Aquí foi onde estudiaron meus pais e meus abuelos e toda esta xente. Non sei como agora, indo 30 anos a escola, a xente non aprende máis. Non o entendo, a verdade. Non o entendo. 30 anos estudiando para ser retrasados mentales. É realmente triste. Bueno, hai moitos cas, pero poucos habitantes, Non vos pensedes que hai máis cas que habitantes, me parece. E aquí temos o castro. Este é o castro. E por aí hacia arriba, por este camiño, vai ser hasta o terceiro barrio, que era Carballeira. Evidentemente chamase Carballeira porque antes era unha carballeira. E aquí están os meus logreiros tamén. Teño logreiros en todas partes. Ese era o pajar de meus abuelos. E iso é a súa aira. Hola, amigas. Mira que guapa. Amiga. Mira que mona. Oh, que cara de asustado. Ese de aí era o cabozo de meus abuelos. E ese era a súa casa. E iso de aí era o seu pajar. É unha pena, todo se acaba, amigos. Ningún de nós vai estar aquí para sempre. Este grupo de casas é o castro. Aquel de ali é a veiga. E este grupo de casas que hai aquí é o rego. Aquí xa non queda ninguén. Morreu Tomás xa fai 3 ou 4 anos, o home. E aquí xa non queda ninguén.
E aí temos máis pino de Oregón. É un cultivo realmente rentable nesta zona, que pasa que, claro, estamos na mesma, hai que esperar 60 anos. E non todo o mundo pode esperar 60 anos para cortar a madeira. Non. É moi fácil falar, pero pagar o seguro a fin de mes non é tan fácil. E isto é o rego, que está deshabitado. Vedes, hai loureiros sempre en todas as casas. Ao redor de todas as casas, nas hortas sempre hai loureiros. O loureiro romano, que chamamos o outro, este é o loureiro realmente. O nombre oficial é loureiro cerezo, creo que se chama. Aquí simplemente chamamos de loureiro. E o outro, que é o laurel, que é ese que está aí, chamamos de loureiro romano. O loureiro cerezo dá unhas frutas comestibles que son un pouco amargas, pero a min gustabanme. Este é o loureiro romano. E esa é a carballeira. Só queda Pablo e Toñita aquí arriba. Bueno, é un señor maior, pero o pobre home xa vai viejete, pouco lle queda ao pobre home. Este chamamos o rego, evidentemente porque hai un rego. Aquí tendes un rego. E non sei o que vou poder gravar máis, que se ten que estar acabando a batería. E non mo marca, non sei por qué. Vedes, aquí está o rego. Este tamén é parte do bosque que houve sempre, que era mezcla de carballos, bidueiras, estes matorrales que son uces. Son realmente duras. Eu cando era cativo usabas para facer o churrasco. Quenta moitísimo, é unha barbaridade o que quenta eso. E carballetes e pouco máis. Non había moito máis por aquí. O 23% de batería. Creo que me dá para facer o recorrido completo. E máis algueiros. Eucaliptos, pinos, un pouco de todo por aquí. Por aquí ainda non hai un cultivo do eucalipto excesivamente extensivo. Bueno, ou polo menos non tanto como en outras zonas. Xa que ata fai poucos anos dedicouse a xente á agricultura. Non se lle prestou atención á plantación de eucalipto. Pero agora, 10 anos para aquí, plantouse moitísimo. Moitísimo. E eles chamanse abedrairas. No, abedrairas, madre mía. Estuve con acacias. Estas son acacias. Os lembro sempre aquí unhas cuantas plantadas. Cortáronse fai uns meses. E quedan as pequenas. Isto é unha auténtica plaga, Non se poden plantar especies de fora así o chou en cualquier lado. Iso son unha plaga. É unha barbaridade facer iso. Só lle prestamos atención ao bonito, que bonito, pero as consecuencias son moi graves. Ese era o pino do país, o que está detrás do carballete este. Que é moitísimo mellor madeira que o pino insignio. Úsase para facer muebles, é realmente boa. Só que a diferencia, claro está, medra moitísimo menos.
Aquí o eucalipto podese plantar tes unha corta cada 10-13 anos, con crecimentos moi altos. Non me extraña que a xente o plante, non me extraña, pero bueno, eu son de plantar especies con máis xeito, como pecheense. Madre mía, a ver que se lle fai a todo o eucalipto que hai. Non sei o que se lle pode facer como pecheense, madre mía. Vedes, isto é auza. Isto é auza. Isto tarda moitísimo en medrar, pero moitísimo. Bidueiras típicas, xa é o outono, están a punto de secarse hasta o ano. Non é madeira excesivamente boa. Desto facíanse antes as zocas. E a xente pobre, que non podía pagar siquiera nin estas, usaban amieiro, que é o que crece no borde dos ríos. O amieiro debe ser das poucas especies que non che deixan cortar, se está ao lado do río, xa que ten a propiedade das súas raíces de filtrar a auga. Son realmente boas. Se está aos marxes do río con amieiros, non son prácticamente necesarias as depuradoras. E incluso son máis efectivas que as propias depuradoras. Bueno, non me vai chegar a batería para todo, pero bueno, hasta donde chegue. Iso é o bosque típico, especies caducifolias, o monte típico de toda a vida que había por aquí, que era a mezcla de castaño, bidueiras e robles. Non había moito máis, así en principio. Despois, máis adiante, noutra zona, hai moitísimo cibro. Eu lembro-me de ir hai tempo e hai árboles moi guapos, hai cibros realmente dereitiños e moi guapos. E iso que hai aí adiante son pino insigne, que nesta zona medra moitísimo. Medra moitísimo. E incluso eu diría que é máis rentable que a plantación de eucalipto. Solo que estes necesitas mínimo 30 anos, 35 para venderlos. Cando os vendes ganas moitos máis cartos, pero necesitas moito máis marxe de tempo. E seguimos andando. Un erro que se comete moitas veces cando se fan plantacións deste tipo é deixar plantas que non se deben polo medio. As reglas básicas son cortar todo e poñer planta nova en todo. Non deixar ningún árbol vello, nin deixar nada, senón despois é un problema. E se fas unha plantación de eucalipto, poñer todo eucalipto. E se fas unha plantación de pino, poñer absolutamente todo de pino. O de mezclar especies, se te dedicas a un aproveitamento que lle queira sacar un mínimo proveito, debese facer así. Ás veces doiche, porque son árboles que xa están medrados e que son bonitos, pero non é útil despois. Os marcos de plantación por aquí non estou seguro, creo que usaron 3x3
a maior parte da xente. Eu puxenos a 4x4. Pero bueno, eso son cousas de cada un. Se os pos máis xuntos gastas máis en planta e podes vender antes tamén. Se os pos máis separados podes esperar máis tempo en vendelos e siguen medrando. Se os pos máis separados tamén dan un chisco máis de traballo, xa que medra moita máis maleza polo medio ao principio. Pero bueno, eso, os marcos de plantación son para gustos, realmente. Nin en pino nin eucalipto son excesivamente importantes, salvo eso do que queiras, de sacar, vendelos antes ou despois, simplemente. Aí temos o chao. Bueno, xa a noite está acabando, vamos. Aí temos un bocado de pino insigni no medio do bosque tradicional. Eso está así porque de pequeno ardía isto cada ano, había lume aquí, e 2 ou 3 veces no ano. Non sei quen era o amigo que poñía lume, pero morto can, morto a rabia. 13% de batería, e volve a chover, e desta vez sí que está moi negro. Desta vez sí que está moi negro. Que nos vamos mollar, vámonos mollar. Bueno, desde aquí hasta donde empezamos o vídeo non hai nada, son 5 minutos andando, non hai nada. Xa estamos prácticamente aquí. Pero facíame gracia chegar xusto ao sitio. No, xa está. Estamos chegando. Aquí a parte de arriba é a Campos a Costa. E eses arbolitos de aí, non sei se ven, iso é pino autóctono, que medran moitísimo, mirad as medras que teñen cada ano. É unha pena que esteñan todos estes montes abandonados, realmente. A produción que se lles está quitando é mínima. Podría ser unha zona de produción maderera increíble, pero solamente hai 4 eucaliptos e 4 pinos plantados. Bueno, non sei como se verá, porque supoño que para o objetivo cheo de auga, así que non creo que salga moi guapa a imagen.
Bueno, pues sí que nos va a dar tiempo a chegar. Non hai problema. Mira el carballete novo máis mono. Algún día vai ser grande, grande. Sí que me da tempo, menos mal, 9% de batería. Este de Sony fa unhas cámaras increíbles, sí señor. Así me gusta. Casi 2 horas de grabación. No, 2 no, pero... hora y media tranquilamente de grabación, ¿eh? Que non está nada mal. Mira meu pai, cuidando os maceiros. Aquí estamos de vuelta. Ahora, acabouse, está outra.